Funcionarios da Policía Nacional da Comisaría de Ribeira procederon á detención dun veciño de 47 anos como presunto autor dun delito de tráfico de drogas. O home foi interceptado na vía pública mentre conducía un vehículo. Ao proceder ao seu cacheo e ao do vehículo, interveuselle varias bolsas que contiñan no seu interior un total de 14 gramos de heroína e unha certa cantidade de diñeiro en efectivo, en billetes de diverso valor. Nun posterior rexistro nun trasteiro da súa propiedade, interviñéronse dúas bolsas contendo 183 gramos de heroína, 14 landras de hachís que rozaron un peso de 143 gramos e unha balanza de precisión para a pesada das sustancias. O detido ten antecedentes policiais por tráfico de drogas. Pasou esta mañá a disposición judicial.